o 25 xogámonos o futuro. Hai marea, hai marea, hai marea e media. Todo, hai marea, moita forza. Vamos a construir este país para todos e todas, ca justiza social que necesitamos. Hai marea alta, que aprendan a nadar os señores e as señoras do Partido Popular, porque hai marea alta. Nós creemos que debemos de comportarnos como unha gran familia na que non deixemos a ninguén atrás. Ninguén bota xente da casa cando non chega. Se non chega, repártese mellor. E iso é a justiza social que queremos levar ao goberno galego a partir do día 25. Mirade, levo seguindo todo o que podo de preto esta campaña polo país e falouse moito por aí adiante de Ourense. Falábase de Ourense poñendo como exemplo das malas prácticas do goberno. E máis concretamente falaban do clan Baltar. Mirade, despois de ver isto, sinto que négome a que a organización mafiosa dos Baltares represente a miña provincia, represente esta provincia, chea de boa xente, de recursos, de potencialidades e de vida. O baltarismo é un clan mafioso. Primeiro, Baltar pai, condenado por enchufar a 104 persoas na Deputación. Segundo, Baltar fillo, imputado por ofrecer un posto de traballo a cambio de sexo. E onte, a 4 días da xornada electoral, anuncia a oferta de 128 prazas na Deputación. Está comprando votos. Baltar está comprando votos. Imos superar o Partido Popular. Imos superar o Partido Popular e, ademais, os nosos votos serán votos en liberdade, porque en Marea non compra vontades, nin compra conciencias. Pero a realidade dos Baltares non se diferencia en nada do resto do Partido Popular. O PP é unha organización criminal e non nos ten que dar medo dicilo. É unha organización criminal. O PP é financiación ilegal. É a Gürtel. O PP son os seus dirixentes detidos por defraudar, malversar. É Rita Barberá, Bárcenas, Fabra, que non son 4 que pasaban por aí, que eran os dirixentes en primeira liña do Partido Popular. O PP son os seus cargos da Xunta, acusados de homicidio imprudente por non dar os fármacos da hepatite C. Homicidio imprudente, que parece unha película de terror, e non é unha triste realidade. O Partido Popular é un perigo público. Por iso a xente do común demostramoslle que en Ourense non son os Baltares. Ourense é a xente que traballa rea nas súas rúas, as que marcharon desexando volver. Son os seus bombeiros, son as traballadoras da limpeza dos colexios que estiveron 5 meses sen cobrar neste concello e non faltaron un solo día a seu posto de traballo, dándolle unha lección de dignidade ao Partido Popular. Ourense é Eva Gutiérrez, que levou xunto coa
plataforma PROCAP, a loita por un centro para as persoas con diversidade, ata unha victoria histórica. E de corazón a min, Eva Gutiérrez e o resto da candidatura represéntanme. Aquí vos deixo, compañeiras e compañeiros, con este futuro. Aquí vos deixo co goberno da Xunta de Galicia e co seu presidente Luís Villares. Moitas gracias. Boa tarde. Moitas grazas, Ledicia, moitas grazas a todos e a todas por estar aquí. Hoxe eu estou aquí cos meus ben queridos compañeiros e compañeiras por varias razóns. Unha delas é porque son nai. Son nai e como nai quero un país que lles ofreza un futuro aos meus fillos. Futuro que hoxe o Partido Popular lles nega, obrigando as nosos mozos e as nosas mozas a marchar fora de Galicia para conseguir un traballo. Tamén estou aquí porque son muller e estou farta das políticas excluíntes do partido que goberna de costas a cidadanía. Estou porque son traballadora e vexo como cada día as miñas compañeiras, os meus compañeiros e eu mesma sufrimos a política nefasta no eido laboral do señor Feijóo. Tamén estou aquí porque son cidadá e sufro na miña propia pel o deterioro dos servicios públicos. Uns servicios públicos cos que o Partido Popular pretende facer negocio. Negocio ca sanidade, negocio ca educación, negocio cos servicios sociais, facendo recortes brutais na lei de dependencia. Estou aquí porque tamén son solidaria, como é solidario o noso candidato á presidencia da Xunta de Galicia. Que digo o noso candidato? Non, o noso futuro presidente da Xunta de Galicia, porque sí, porque Luís Villares, con mayúsculas, vai a ser o novo presidente da Xunta de Galicia. Pois ben, decía que son solidaria, como tamén son as propostas que construímos entre todas e todos nós, porque queremos un país xusto, porque queremos un país que nos inclúa a todas e a todos, porque queremos un país que nos deixe participar, porque eles, os do Partido Popular, teñen medo. Saben que van a perder o goberno da Xunta de Galicia, saben que a nosa provincia vai a decantar o goberno da Xunta. O voto en Ourense é clave, é decisivo para o futuro do noso país. Construamos todo o que o Partido Popular e o goberno do señor Feijóo destruímolo, fagámolo entre todos, asumamos esa responsabilidade. Temos que votar o Partido Popular do goberno e facer da nosa terra un lugar para todas e para todos, sen excluir a ninguén, porque somos quen de facelo, porque somos a marea que o día 25 de setembro chegará dende cada recuncho da nosa terra a San Caetano, porque somos o motor da marea, porque somos, e este é o momento, porque compañeiras, compañeiros, hai marea. Bueno, agora o que foi alcalde de Manzaneda, xestión que ademais é perfectamente extrapolable á Xunta de Galicia. Podemos xestionar o noso país de outro xeito. Davide.
tarde, compañeiros. Son David de Manzaneda, David Rodríguez Estevez, exalcalde do meu pobo, músico, cooperativista, labrego, bombeiro forestal, pai de 2 nenas, e a partir do día 25, xunto con Ángeles Cuña, xunto con Eva, xunto con Xosé Manuel Perdouza, xunto con Meli, espero ser membro do goberno da Xunta de Galiza que impulsará as políticas que recharán cos anos de desgoberno do Partido Popular na nosa provincia. Como cooperativista, creo nunha economía na que primen as persoas e o fin social sobre o capital, na que prime a promoción da solidaridade interna entre os traballadores e entre as traballadoras, e por extensión que prime co resto da sociedade, o compromiso co desenvolvemento local e rural e ca igualdade de oportunidades entre os homens e entre as mulleres. Como bombeiro forestal quero alentar as nosas compañeiras a que sigan loitando como fixeron a toda agora, e que pensade que outro tipo de xestión forestal e outro tipo de modelo de loita contra os lumes que destruen a nosa terra pronto será posible. A partir do día 26, as mulleres e os homes que conformamos a candidatura de Marea, xunto con todas vós, porémonos a traballar para facelo verdadeiramente efectivo e que non sexa un negocio para o señor Feijóo. Decía días atrás o pé da burga, cando presentamos a candidatura de Marea por Ourense, que non podíamos permitir ningún día máis na Galiza os continuos ataques do partido podre, como ben di o mestre Beiras, a nosa cultura e a nosa lingua, a prostitución do noso símbolo de identidade e a merma da nosa autoestima como povo. Únese ao anterior a emigración das nosas xoves, o ermo demográfico da nosa provincia, os ataques sistémicos que está a sufrir o noso agro e a nosa gandeiría, a nosa contorna natural e o noso patrimonio natural e inmaterial. Fai falta un día inteiro para enumerar os defeitos do desgoberno do señor Feijóo nos últimos 7 anos, e somos conscientes de que outros 4 anos máis non nos deixarían na UBI senón na morgue. Está na nosa man revertir a situación, mas para elo compre que entre todos e entre todas enchamos de contido as nosas propostas, porque se de historia se trata, a nosa historia vamos a facela nós. Vinde nós os estómagos agradecidos do clan Baltar que estas das mareas son un perigo e unha ameaza para as institucións. Por iso, segundo os datos do Instituto Económico Ourensán da Diputación de Ourense, este ano reflexaron que o Concello de Manzaneda foi o 5º concello da provincia que mellor comportamento tivo en emprego. Díndenos aqueles das mareas que en vez de corazón teñen no peito unha táboa de Excel, que estas das mareas non son quen de xestionar os servizos públicos. Por eso, mentre o goberno do señor Feijóo puxo a disposición das súas empresas, de amigos e familiares, a xestión de innumerables servicios públicos, en Manzaneda mantivemos e mantemos, a do fe que mantemos, coa actual equipa de goberno encabezada polo irmão Félix, que está aquí presente, a única residencia pública de titularidade municipal de toda Galiza. Vinde nós eses que entenden o deseño do país como un proceso de reconcentración urbano-atlántica, que este das mareas só pensan nas cidades e que non saben do que precisa o rural. É por iso que temos no noso candidato a presidencia da Xunta, o irmão Luís Villares, unha persoa volcada co rural, unha persoa disposta de ordenar ao niño a poder eliminar a folla do foutillo. Somos, en setembro do ano 2016, o concello dun pobo que mama do legado daqueles que dende o Monte Medulio, que dende a loitas irmandiñas, que dende a loitas forais, na cidade da Selva, ou a resistencia da Edreira en Chandrexa de Queixa, deixaron semente de vencer. Hoxe, sen medo, agrupado con todos vós,
e con todos vos digo que hai marea. E co día 25 escribiremos as notas necrolóxicas do Partido Popular e do Plan Baltar na nosa provincia. Moitas gracias. Agora, compañeiros, deixo-vos que a candidata en mayúsculas, xa non vou dicir nada máis, Ángeles Cuña. Boa tarde, amigas, irmás, mariñeiras. Estamos en Ourense, unha provincia fecunda, con relato histórico, con talento, con recursos e incluso con caciques. A provincia máis pobre do Estado en todos os indicadores económicos, unha provincia rica, castigada polo PP a un abandono inexplicable, injustificable. Son pequeniña, pero espero dar a talla. Bueno, o PP abusa de nós, abusa da provincia de Ourense e abusa dos nosos recursos, porque ter as pensións máis baixas é abandono, porque cobrar menos traballando máis non é máis que abandono, porque ter menos ou peores servizos significa ter menos posibilidades, significa que nos consideran inferiores. É así como considera o PP a cidadanía de Ourense. Xente que non lles merece o mesmo trato que o resto. Persoas que non merecen a mesma vida que os demais. Que non nos dé un infarto, por favor, despois das 3 da tarde, porque non temos servicio de hematoloxía, temos máis posibilidades de morrer. Esta parte de Ourense é a que ten que cambiar para que o abandono remate, para que Ourense sexa o que merece, para que nos deixemos de estar castigadas a ser as últimas da fila. Nos, en Marea, estamos aquí para acabar con iso, porque sabemos que en Ourense hai un orgullo especial de ser ourensás, porque vai máis calor en verán, máis frío en inverno, porque somos así, húmidas por fora e quentes por dentro. Sí, amigas, somos resistentes e retranqueiras, somos xente honrada, directa e sen pamplinas. E se somos así, por que deixamos que nos represente xente que non se parece a nós? Por qué? El non será porque en Ourense tamén habita o medo, goberna o medo, Baltar come medo. Que sería de Ourense sen medo? Sen o medo que o propio PP xera para perpetuarse. A fame tamén almorza medo, o medo ameaza. Se falo terei desemprego. Quen traballa ten medo a perder o traballo, quen non traballa ten medo a non atopar nunca traballo. O PP ten medo a lembrar, e a linguaxe ten medo a dicir. Medo da muller a violencia do home, medo do home a muller sen medo. En Marea vai acabar con iso, porque vai poñer fin ao goberno do PP, porque aquí non hai arriba e abaixo, nin lados de trincheiras, nin privilexios, porque nós non temos medo, temos ánimo, valor e sentido ético. Para en Marea hai dereitos e queremos facelos valer. Todos sabemos que Feijóo é dos Peares, un saudiño os Peares, que estudou unha oposición, que logo xa comezou a traballar como político e ata hoxe. Feijóo pensa que Madrid é máis que Galicia, e por iso quere marchar para lá. Nós estamos dispostísimas a que marche, a darlle o pasaporte, que vaya para lá, porque o que máis lle gusta a Feijóo é do abecedario é a letra B, é o B. O B de Baltar, o B de Bárcenas, o B de Barberá, o B do barco dos amigos que ten na ría, eses amigos.
o B que vai no medio da palabra sobre. Gústalle ese B maiúsculo da política barbantesca. Gústalle máis o B de banca que o B de Burgas. E tamén lle gusta o galego en clave de B, como lingua B. Isto ainda é peor. Eses Bs dannos mala música na alma, moi mala. E aí onde temos que decidir que hai que cambiar. Que primeiro é a xente, que primeiro é Ourense, que primeiro é acabar co sufrimento das veciñas que o precisan. Porque hai dores evitables que multiplican os que teñen un ladrillo no corazón e non un latexo. Non só nos cobran o IVE, non só nos cobran o imposto de valor engadido, amigas, tamén nos cobran o IDE, o imposto da dor engadida. A vidiña que pasa, as perdas irreparables, o amor que pasa, as dores da paixón son inevitables, pero o IDE é evitable. Que Ourense sexa pobre non é cuestión da fatalidade, non é cuestión do destino, nin como nestin da crise. Non é cuestión disto, non. Injustiza social, económica e cultural, reversible. Vos sabedes que son teatreira e que fago teatro. Eu fago teatro porque busco a verdade e queremos que en Galicia e en Marea queremos para Galicia máis verdade, porque Ourense e Galicia están afogados por eses fíos negros da mentira e das verdades a medias, porque Ourense merece outra cousa. Porque a gran mentira, a maior das mentiras, sabedes cal é? Que din sempre que non hai cartos. Claro que hai cartos, pero mal repartidos. Cartos manexados por moi malas más. Nos en Marea queremos quitar esas malas más dos cartos de todos, atender as necesidades e que non quede ninguén fora. Hai futuro, amigas, hai Marea, hai unha esperanza esperándonos. Queremos facer visible o invisible na mar da lentía e ardora, dar voz a quen non a ten. Estamos chegando ao mar, o noso mar, e temos o mellor capitán, un home íntegro. Un xuiz con mayúsculas, unha persoa extraordinaria, e vai ser o noso presidente, claro que sí. De que depende que sexa o noso presidente, o mellor presidente posible? De mobilizarnos, de non chorar, de non laiarnos, de sair á rúa o domingo, de votar. Hai futuro para Ourense, hai que votar e votar en Marea. Hai futuro para todas, hai futuro porque Ourense, unha vez máis, vai ser decisiva para cambiar Galicia, para mellorarnos, porque hai futuro e hai Marea. Todas a votar, amigas. Todas a convencer, o todas a convencerles. Agora, desde Holanda. Boas noites, Ourense, parafraseaba Ángeles a Galeano. E eu digo vos aquí que só a esperanza gaña o medo. Decímosles a eses homes negros e a esas mulleres negras que mandan ata agora no noso país que xa non temos medo e estamos cheas de esperanza, que o 25 de setembro Galicia terá un presidente do pobo e ese presidente do pobo vai ser Luís Villares. Mirade, esta mañán escoitaba a Alberto Núñez Feijóo nunha radio, nunha entrevista longa, e este señor presumía, mesmo chegou a calificar a súa política como implacable. Cando falaba das súas políticas como implacables,
facíalo nada máis e nada menos de ser implacable no cumprimento do déficit. E eu pregunto vos, señor Feijóo, para que nos vale cumplir o déficit? Para que nos vale, señor Feijóo, si temos fame, si temos xente no noso país, máis de 200.000 persoas en desemprego? Para que nos vale, señor Feijóo, si temos 100.000 familias que todos os seus membros están en desemprego? Para que nos valen para esas persoas, señor Feijóo, 38.000 familias nas que non entra un céntimo de euro? Para que nos valen para esas 18.000 familias nas que os nenos e nenas teñen problemas de alimentación? Nos, señor Feijóo, en Ourense decímoslle que vostede é sadomasoquista, que fixo da dor unha forma de goberno. E nós non queremos dor, queremos alegría, queremos servicios públicos de calidade, non queremos nenos e nenas como as que hoxe tiven que ver no colexio da miña Carmela, na que unha nai me decía: menos mal que empezou o colexio Yolanda, porque así garanto que a miña filla teña comedor. Non queremos un país no século XXI no que os nenos e nenas pasen fame. Por eso temos esperanza e por eso o día 25 imos gañar. Pero mirade, a ese presidente sadomasoquista tamén lle dicimos que el representa o mesmo do Partido Popular, que el é Rita Barberá, que el é Guindos, ese home que fai da mentira política a súa forma de goberno, que el é o señor Soria, que el forma parte da financiación irregular do Partido Popular. Non esquezamos que nos papéis de Bárcenas unha cuantía sustanciosa da financiación viña dun país que se chama Galicia. El tamén é financiación ilegal do Partido Popular, claro que sí. Pero mirade, decímoslle que el tamén é o artigo 135, ese que di que hai que pagar a débeda antes que dar de comer aos nenos e nenas. El tamén é o artigo 135. El tamén representa aos do IBEX, aos da planta de gas, aos da ENCE, a eses magnates que no noso país veñen a saquearnos. El tamén é o IBEX 35. El é o que representa perfectamente a lei Mordaza, a eses sindicalistas, como é o caso desta compañera que nos falou, que están defendendo, e onte os forestais na vosa cidade, que están defendendo con dignidade o noso pobo e que están sendo represaliados. Eles son a lei Mordaza. Eles son tamén os que se posicionan, son os nosos, son as nosas, contra os refuxiados, contra esas persoas que pasan non son medo, senón que están sufrindo as guerras deste mundo. Ese tamén é Alberto Núñez Feijóo e o Partido Popular. Os nosos son os dereitos fundamentais e a nosa xente. Dinme que vaya rematando e vou rematar. E mirade, o día 25 temos